Nos meus tempos podías ir ao mar, podías ir aos muxes, podías ir ás ollas, podías ir a todo, que todo era libre. O mar era libre e pescábamos como queríamos, con a arte que queríamos, e agora eso xa nada, agora non se pode. Con 11 anos fui xa a Sálvora, por ir, porque me gustaba. A ver, que levamos os rostillos un pouco máis. Ir a marea e ir a coller ameixas ou birbirichos, ou non existe, e cavar, ou ganchar. A marea, pois, durante 6 horas baixa, e baixo está 1 hora ou 2 baixo, e depois empeza a encher lentamente outras 6 horas. Si a marea ven ás 9 da mañán, pois vais a traballar un pouco, limpiar, tal, e así hasta unhas horas, e despois xa a comer, tomar a siesta. Pois empezamos a ouvir mi irmán da Marina, e daí empezamos a ir ao mar xuntos, aos parques de cultivo, e seguimos ainda traballando no mismo. Seguimos aí uns 50 anos ou máis. Pois a vida dun rapaz é ir ao mar, nada máis. Aquel andábamos casi descalzos todos, éramos pobres. Andábamos con pantalóns hasta remendados, non había zapatos tampouco. E o que compraba uns socos daquela andaba, xa era un casado bo. Pasábamos fame, xa che dixo, de carne. Comíamos un polo o día do apóstol. Ou o día da Nochebuena, comíamos un polo. Porque a carne é unha crusía. Había fame. De que? De pan, e de carne. Pero non había fame de outra cousa, porque o pescado tiñamos a montes. Que eu sepa non había máis vida que a do mar. Hoxe non é ir ao mar. Hoxe se pode dicir que casi nunha palabra que é ir de turista, pero daquela non había fuentes como hai hoxe para ir aos caramuxos, ou para ir ás ameixas, ou para ir aos mexillóns. Daquela había que ir cas mans e soplar cos días de como hoxe, e soplar as mans e con as ocas o que as tiña, que non había botas como temos hoxe. Que sufrimos no mar, eu como eu, os da miña edade, sin roupa de aguas, descalzos, con máis fame que o a calamidad que... Pero aguantámoslo todo. No mar é duro. Descalzas, sei que íamos ao mar, co frío que había. Descalzas e chorando, co que nos daían as mans e os pés.
E para consuelo, sabes o que facíamos? Non sei se poderei dicir se quedará ben ou mal, non? Mexábamos polas mans e polos pés. O mar é un paseo. Pero levántate ás 4 da mañá ou ás 6 da mañá, según a maré, según o vento que houbera. Levante, había nordeste, ibas en popa, pero quedabas en nordeste a mitad do camiño. Colle remos, a traballar. Cando íamos aos misións a traballar ali, aquilo era duro, descalzos. O bote noso, do final do meu pai, que ainda era o pequeno, ali dormíamos dous, sin mantas, co aquel da vela, se estaba rociada, senón, sin aquel. E o bote foi así. Se estaba seca. Había que dormir así, un así e o outro un pouco mellor. A buseta dos godróns, que nunca do pote sabeu, iban 4 para dormir. O hotel que nós tiñamos ali era o barco, e 4 dormían nesa, e facía agua, e tiñan que sair de noite un para chicar, e salían mollados, e cheos de furruxa das tarteiras. Isto é un historial, contalo. E despois deso, sin almorzar, levántaste, sin lavar, me digo así, a fondear onde che tocaba, ou sei onde debías ti que tal, para poñerte a rastear. E despois de que rasteabas e vendías o marisco, que daquela pajaban na man, os barcos levaban unha caixa, pagaban na man. Ibaste para Vilanova ou para Arousa, dependía de onde estuveras máis cerca, o puerto que estuveras máis cerca. E ali é cando facías a festa. Con 1 peso ou 7 pesetas ibas a comer uns xurelillos en escabeche, de café nada, pan bastante, Castilla, e cando Castilla barrenaba puñeste a cantar. E á noite outra vez volver para dormir no hotel que tiñas, no barco, para mañá levantarte e outra vez a rastear. E así botábamos hasta unha semana, desde o lunes ao sábado. E se continuaba habendo marisco, viñas o sábado. Se había bo vento, porque ainda non podía ver sempre, se había un norte un poquinho fuerte, os nosos botes non valían para vir con norte fuerte de lá aquí, primeiramente porque lle leva moito tempo, e outra que todos son salseiros de agua. O bote a vir con unha pequena velocidade en vela, vai saltando, ves pingando e perdido, e non. E o mellor desde lá aquí levas 5 horas un botiño daquel. E tiñamos que botes tiñamos, que aparellos había, que velas había. Eu non sei o carril, a suerte que tengo a man de Dios, digo eu, bueno, son católico, non moi, bueno, pero son católico. Eu digo que a man aos da Arousa aos do carril, que Dios nos ten posto unha man. Porque eu non sei como hai máis viudas. Non me explico, non hai máis viudas. A últimos de setiembre, pois marchábamos para o Val de Vilanova, para a Paila da Arousa, e entón íbamos a rastear as ameixas alá, nos botes de vela. E dormíamos debaixo da tilla, a tilla chamase un departamento pequeno que leva na proa ao bote, onde botábamos fachucos das espigas do maíz, do millo, e ali dormíamos. E de comer facíamos en terra nun 3 pies de ferro, e nunha caldereta cortada pola mitad do gas, que se chamaban así calderetas do gas. Eso era moi duro. Eu estou comentando, pero nós ainda tal do 43 para diante xa fomos nos defendendo ben, pero antes tamén pasamos fame. Moitos di que non pasamos fame, porque nós éramos 9. Porque era a miña tía malos fillos. A miña tía xa non tiña nada máis que vender. Había que mantelos. E tiñan que comíamos 9 á mesa. Eran os tempos de fame. No 40, que era? No 40 Os 40 e tantos. Miña nai empezou desde o 36. 36, 39, 45. O 37, 38, 39, 40, 40 moitos, miña nai os traperro por aí. 45, 40 e tantos, aquelo era un... O que pasou miña nai, sabe ela? Nós ainda aquí nos íbamos defendendo, tiñamos 4 viveiriños, un barquiño bo, e íbamos a criar moito a sálvore, a
por aí, a San Vicente, a Saura. O que comíamos, pois, normalmente eran ameixas con arroz, berberechos con arroz con ameixas, con patatas, con fideu. Algunhas veces, pois, levábamos un par de redes e largábamos para coller 4 chopos, 4 sollas, un lenguao, algunha marajota e tal. Eu recordo, sendo pequeno, eu dixo de pasar moita fame, de pequeno. Moita fame. E nós, gracias a miña abuela, Jesusa, que iba a Santiago cas anguilas, e viña a muller despois para baixo, compraba fariña, traía as verduras, traía de todo. Nos, meus irmáns, os 4, que nacemos aí, e nos criamos na casa de miña abuela Jesusa. Entón, ali no pasillo, miña abuela, poñía ali as verduras a coser na ola, e veña, ali nos poñía o que había, e así salimos para diante, pero con mil e unha necesidades. Cando eu iba a Malveira, e non collía ameixas, porque non sabía, e porque ao mellor xa non me calaba a vara, viñame para a casa, e collía o bou, metío a bordo, e marchábamos outra vez para o mar. Se había na casa un cacho de tortilla, ou un pedazo de pan ou tal, e unha botella de agua, un pouco viño, e tirabas outra vez para o mar. Tirabas para o mar, e ao mellor chegabas aquí ás 5 da tarde. E ás 5 da tarde, como iso é pesca, miña nai leváballe, por exemplo, os cámaros pipla, cando compraba pipla, xos levábamos a pipla, e 4 nécoras que viñan, e 4 lorchos, e 4 sollas, e de tal, eso vendía o miña nai polas portas. Ou seja, que eu, inda que perdera a marea da ameixe, porque non había, porque non, tiña outra cousa para ir ao mar. Naquele tempo, pois, o marisco valía moi pouco, ou nada, valía nada. Entón vendíase o queixón, non sei se eran o queixón que era de 50 kilos, vendíase a 25 pesetas ou así aproximadamente. A veda daquela abría o 15 de setiembre, non é agora como outubro, antes abría o 15 de setiembre. E nós íbamos, por exemplo, o 15, nós íbamos o 14 de noite, ás 12 da noite é o 15, entón nós íbamos de noite, como nós moitos. E nos xuntábamos aí no Vau de Vilanova, pero sin mentir, ven a justo 1000 barcos, entre a Puebla, entre Cambados, entre Vilanova, entre tal, Cambados, tal. Pasábase dun lado para outro, Había tantas ameixas como areas. De bote en bote. E cando foi deso do berbicho do Ouro Negro, aí fixeronse cartos a montes, e aí nunca pensei que valera tanto. Había berbichos a monte, pero tamén pagaban a montes, Os compradores que viñan, que igual se xuntaban 20 ou 30 camións en terra por todo o muelle, o que é desde a fábrica de Crespo da Rosa hasta a punta do muelle de Carril, e logo pois había no mar tamén outros 20 ou 30 ou 40 barcos comprando. E os primeiros días pois pagaron máis ou menos como pagaran o ano anterior, pero como o marisco era tan bo e daquela había moitísima fábrica de conserva, cousa que hoxe, por desgracia, hasta eso se vai acabando en Galicia, cando fomos a potencia máis grande do mundo en eso, e os compradores ou os propietarios das fábricas insistían nos compradores para que fora cada un subindo o berberecho hasta que chegou o momento que colleu un precio incomparable na vida. Entón, os compradores, que daquela viñan camións, barcos polo mar, e aquí xuntábase polo menos 50 compradores, e 30 e 40, eso era aquí. Entón, como o marisco era pouco, os compradores empezaron a mirar nos barcos, a ver como era o marisco, a ver que tal. E unha compradora que había aquí, creo que vive, de Villa Juan, que chamaban o mote da Ramona, como era? A de Pita? Sí. A Rubia chamaba ya. Non, a Rubia non tiña outro nombre. A Rubia. Bueno, a Rubia de Real, pero non era ese nombre, era outro, tiña outro nombre, María del Carmen. Entonces... María del Carmen? Falou, no, pero tiña un mote. Tiña un mote, sí. Ha de me acordarme. Isto, dixo ya Real por teléfono. Dixo ya Real, foi a un bar, falou por teléfono, e mira, isto aquí vai ir caro, e hai moitos compradores e hai pouco berberecho. Vai Real, colleu o coche e veo aquí. Embarcou polos botes, ou sea, polos barcos que había,
E agarrou e dixo a María del Carmen, mira, dille aos marilleiros, a 1000 pesetas todo para min. E comprou todo a 1000 pesetas. De cando iba a 300, o ano anterior. 300, 400. E aquel día, o sea que dese ano, empezou o Ouro Negro. Tucho, un conductor que tiña Pereira, que é o que escribía no Faro de Vigo, pois lanzou que aquí no Lombo que había ouro negro, e que se empezaron a caer embarcacións aquí en Carril, e nos lombos de Ulla, e amarraban aquí en Carril. Viñan restas de embarcacións de toda a parte da ría. Entonces, a maior parte amarraban aquí. Non tiñan medios para ir, e non iban a ir a bojar, traías un barco a todas de remolque, e despois amarraban aquí. Os camións chegaban aquí adiante frente ao Galloufa. E nos, os homes desde abaixo, nos enchían os capachos, e nos collíamolas e poñíamos encima a outras que estaban arriba, éramos tantas, e a medir xa do chan para o camión. Contalle cando empezou a abrir a veda, cando se iba de noite ás dúas mareas. De noite, mas á mañán. Bueno, sí, sempre, cando... Abría a veda. Abría a 1 da mañán. Non había as 8, abría a 1 da mañán. O día anterior, a noite anterior, todos os barcos a cargar. Pero a plan, verdad, Julián? A plan. 15, 20, 30 caixóns. Eso sí, era o furtivismo de Carril. Era furtivismo. Non era moito, que eran os oriñas antes tamén. E antes de que viñan os retareus de todas as rías. Era para encher os viveiros. Tiñamos tamén que aproveitarnos na nosa hortiña, que estaba aquí ao lado. E emorcábamos en terra. E outro viaxe. E rapidamente para o mar xa para... E ás 9 ou 10 da mañán xa cargadiños a plan. E foi cando empezou a valer o berbericho. O que quixo facer cuartos ese ano fixo moitos cuartos. O que iba solo de día ainda non moito, pero os que íbamos de día e de noite fixemos moitos cuartos porque entre dous compañeiros e máis eu acarretaban uns berberechos e outros contando a min como o primeiro, que é feo dicir sempre o nombre de un diante de outros, pero eu fun o que aguantei 3 días seguido rasteando e 3 noites seguidas rasteando. E aquí, o que antes dixen, nesta casa, abaixo, no patio que tiñamos abaixo, as mulleres foron acumulando sacos e sacos e sacos, e aí na porta da miña casa cargamos un camión de berberechos. E ese ano, como fixemos tantos cuartos, puxemos o ano do Ouro Negro aquí no Carril. Chegabas ali ao muelle, daquela había calado bastante, chegabas ali ao muelle cas cestas que tiña, de madeira, uns aparatos que tiña de madeira, e veña, botabas nos pilóns xa directamente. Entón, aí foi cando se empezou a vivir millor, a raíz do Ouro Negro. Nós fomos crecendo todos, máis traballo, millor fomos crecendo cos viveiros, porque eu, cando me casei, non tiña nada. O único que tiña é moita ilusión, como todo o mundo cando se xove, non? O sea, de luchar, de formar unha familia. Que daquela, pues, que queres? Pois empezaste a vivir moi ben, porque aquí en Carril, o que se fixo cando foi do berbericho. Vou falar do furtivismo. Eu fui o furtivo máis grande da ría. Daqui da nosa zona, do río Ulla. Eu. E como a min, a maior parte daqui deste povo. É porque éramos furtivos. Éramos furtivos porque ese é como aquel que ten unha finca. Ten unha finca e está esperando que madure o produto, a uva, a pataca, o que teña sembrado. E nós eso tiñamos como unha finca, esperando que madurara, que abrira a veda para ir a traballar. Pero que pasaba? Cando abría a veda, viñan ferroviarios, da Eletra, labradores, das fábricas, todo o mundo pedía vacacións nesa época. Viñan os labrejos todos, que son fillos tamén de Deus e ten direito que hai no mar, en terra, en todo. Pero, mentres eles traballaban a súa cousa, nosotros estaban mirando como maduraba o fruto. E cando viñan todos eses,
dixemos nós, coño. E logo nós estamos sin ganar nada, empleados en ningún sitio, esperando que abra a veda para ir a buscar o marisco, a cosecha, e veñen de canto sitio hai, hasta viñan de Caldas, certo? Mira, de todas partes, Viña de podía. todas as rías hasta viñan de Caldas. Entón dixemos nós, mira, vamos facer unha cousa, vámoslo ir rareando, para que crezca máis, como está moi xunto, para que crezca máis, e ao mesmo tempo tamén ir comendo algo tamén, é do que vivimos, porque non temos emprego en terra. No mes de outubro collían as vacacións electricistas, mecánicos, chapistas, da Renfe, xente da Renfe que non lle facía falta. Como daquela estaba a Marina, entonces non se pedían documentados, non se pedía nada. Os que estaban ao día, sí, éramos os mariñeiros, pero esa xente iban, despachaban igual aqueles 15 días ou un mes, cando abría a veda, e iban a quitar o que era dos mariñeiros, ao mar. Aos de Carril non lle gustaba que os ferroviarios fóramos ao berberecho, non? As mulleres nos poñían a parir, pero había que facer oídos sordos, porque había que ganar as perras porque o sueldo non chegaba. Cando foi deso do Ouroeso Negro, viñeron da Giño, coño. Aí ao Berbicho, aí ao Lombo, todo iso, viñeron. Veus a ver, toda a ría como ten que ser. O 1 de outubro empreza a veda do berberecho. Entonces collíamos a 15 días de vacacións que nos daban, daquela eran 15 días, despois xa foi un mes e tal. E íbamos ao berberecho, aí ao Lombo de Bambi. Bueno, aquilo era un maná. Os primeiros días era un maná. Eu que tinha asombrado un día, cando dixen a isto, mira para aquí un fajo de billetes de 10.000 pesetas, nunha marea. Pedían permiso os dos talleres de que trababan en todo o mundo. Entón diximos, como lle vamos estar guardando o fruto a todos estes que están traballando todo o ano e nós esperando a cosecha. Co aquelo sol, esperando que maduren. Aí, pois, levan tanto como a nós. Non. E por iso foi un furtivo. Ahora estou de acordo que este racionalizado a cousa porque é normal. E con todo eso non chega, porque somos moitos. E o mar, ao paso que vamos, sea na altura, no cerco, no arraste, no que sea, ou nas rías, o mar vai quedar colado. O mar queda colado porque somos moitos. É moita arte a que hai no mar. En canto sale unha lorcha de debaixo dunha pedra, xa lle cai un francadazo, unha nasa, unha parede. Ten a clara. Entón, esquilmamos todo. Somos moitos. Vías a xente da parte, xente que tiña terras, non? Que non vivían solamente do mar, vivían das terras. Cas camisas blancas, cheas de viño tinto, as mans de vendimiar, isto era en outubro cando había, en setiembre cando se vendimia, non? As mans que non lle salía o color do viño das mans, que eran cultivadores. Entón, en outubro despachaban e veña, ao mar. Dice a Constitución, Pero eso son dice cousas. a Constitución, todos los españoles tienen derecho a un trabajo Y a cama y limpia. a una vivienda digna. E a cama limpia. Escríbese bien. Pero a realidade non é E eso. falase mellor. O mar debe ser libre, que iso que son das de que... O mar ten que ser libre. O mar creouse aí libre para todos. Y ya estamos en el punto clave. ¿Cuánto hay de belleza y de ballet en el mundo mariscador? En esos movimientos rítmicos para recoger el berberecho. Esa oscilación del cuerpo humano, bien agachado, bien de pie, o sobre la embarcación, con sus aparejos, con sus varas, rastrillos, etc. ¿No es en verdad una representación de místico ballet? Las embarcaciones arcadas de berberecho vuelven a su punto de partida, Carril. La marea ya empieza a subir y es imposible seguir trabajando.
vez collín ao fillo meu máis vello, que estaba en Santiago interno no La Salle, pero eu, cando estaba aquí, levaba a traballar a ele máis a todos comigo para que superan o que seu pai pasaba, para que eles non pasaran tanto que pasei eu. E un día collín a Salveino de casualidade porque veu un golpe de mar en Ons e levou un arrasto e eu tireime como un can e collín ao meu fillo e leveino todo alrededor dunha pedra donde o mar non batía tanto e ali o tirei no suelo e eu chorei moito encima del porque pensei que estaba morto e o rapaz estaba perfectamente. Pero o que pasa, un pai polos fillos fai o que sea. Por iso nunca quixen que os meus fillos pasaran as calamidades que eu pasei. Fíjate que duro pasamos, que non quixen que os meus fillos foran ao mar, nin eu nin as irmáns. Ningún de nós, que fomos 6 mulleres, e 3 homes, quixemos que foran os fillos ao mar. A todos lle dimos oficio. Pero ahora teñen que ir ao mar, porque non hai traballo. Pietà